A ver, que me acabo de enterar que agora, así como nova moda, os turistas que van a San Andrés de Teixido dáselle por deixar ali atadas a uns alambres e unhas cousas, panos e máis unhas mascarillas, as súas máscaras, pandémicas. A ver como vos lo explico. Turistas do mundo, nin o santo, nin a xente de Cedeira precisa a vosa merda para nada. Pero es, para nada de nada. Increíble, verdad? Non o podedes asimilar. Bueno, pois sinto ser eu a que vos lo teña que decir. Pero a vosa merda, se non vos importa, levade a vos. Porque non vos vai a facer ningún favor o santo porque deixedes a vosa porcallada atada a un alambre ali. A min é que me parece incrédible ter que explicar isto. Non entendo a gana que ten a xente de ir esparcindo a súa porcallada por aí. Que si zapatos por un sitio, que si panos por outro, que realmente eu acabo de ver aquela balaustrada. Eu, sinceramente, nunca me imaginei que eso pudera ser unha ofrenda a ninguén. Mas ben parecía o punto sucio do picadero, non? Así como vas polo monte topas moitos clines así, en sitios así, insospechados, pois parecíame eso, talmente. A ver, atendeime, repito, vuestra mierda con vosotros, por si sois de fuera. Al santo no le hace falta. Os aviso que aún os va a castigar. You mierda with you. The return for your home. Tá quedado claro? E recórdovos que San Andrés de Teixido vai de morto que non vai de vivo, pero se seguides así, eu xa vi unha proposta de lei do santo que estaba redactando vai de morto que non vai de vivo, e o que vai de vivo e deixa merda volve de morto a recollela. Vale? Pois xa queda dito. Ala, corrichos. Que vaya ben, que boa falta fai. Ánimo, Cedeira, ánimo!